Os afeccionados ao mundo das dúas rodas terán unha cita esta vindeira fin de semana en Boiro cunha nova edición de Boiro Motos, unha das concentracións moteiras máis importantes das que se celebran en toda a comunidade, á que todos os anos se achegan milleiros de moteiros procedentes de distintos puntos de todo o territorio nacional e incluso de fóra. Ahora, como el tiempo que viene dan bueno, pues empezará la avalancha. Pero nosotros nuestra edición, los inscritos siempre estamos rondando los 400 inscritos. A ver, por tema organizativo tampoco podemos aspirar a mucho más, pero claro, luego motos que nos visitan y moteros son miles. ¿Qué pasa? Que tendríamos que hacer como hacen en los grandes premios, contar desde el viernes con un contador todos los que te vienen, porque la gente viene, te toma algo, te visita, te ve alguna actividad, se vuelve a ir, y claro, durante todo el fin de semana vienen miles de personas de todas partes de España, Portugal, Francia, ya nos llamó gente de Suiza. O programa deste ano será semellante ao de anos anteriores, incluindo actividades para todos os públicos. Destacan novamente as exhibicións de Stun, a cargo dos pilotos de 666 e Pichu, así como tamén as exposicións de motos oldies e clásicas. También vamos a tener este año el concurso de motos oldies, que las motos oldies no son más que esas motos que empezaron a despertar en los 90, cuando vino el boom, que todo el mundo quería una deportiva, y esas deportivas ahora que parecen viejas, pero están de moda. Y aparte también tenemos la exhibición de motos clásicas, que nos pone las Stun nos la pone Old School Galician y las clásicas nos las pone el Club Arousa Team. Dende o Concello destacaron a importancia desta cita, principalmente pola gran cantidade de xente que atrae ao municipio, que dinamiza o comercio e a hostelería local. É un polo de atracción non só de moteiros, senón turística. Moita xente vén a Boiro para ver as motos e, bueno, a máxima colaboración do Concello co club dende sempre. Bueno, informar que seguramente pois, haba cortes puntuais de varias rúas polas actividades que se van a realizar e, bueno, esperemos que non haba ningún incidente, como dicía o secretario, que todo vaya con toda a normalidade do mundo e que, bueno, e que canto máis xente moito mellor. As actividades son gratuitas e de libre acceso para todos os públicos, pero hai inscripcións para poder participar nas comidas organizadas. A programación máis detallada pode consultarse na propia web de Boiro Motos ou a través das súas redes sociais.